que eu conozco moitos anos, moitas batallas, e hoxe é un día sin familia. Eu venimos a contar un pouco desta película que levo anos investigando, e máis que nada por difundilo. En ambiente familiar, se tedes alguna pregunta, me decides sen ningún problema, sí? Antes de nada, contarvos que nos vamos a situar na Coruña do século XIX, é unha imaxe de finais do século XIX, se fostes alguna vez a Coruña, recoñecedes esa imaxe, verdad? Aí na Mariña, sí? O mar chegaba moito máis na cidade que pode chegar hoxe, comemoslle moito o mar, e aquí, ves o ratón que estou facendo aquí hai, sí? Este é o teatro, actualmente o Teatro Rosalía de Castro, que ata 1909 era o teatro principal da Coruña, e onde está a Biblioteca de Diputación, que é onde están todos os fondos do Arquivo Berea. E agora me dice, Arquivo Berea, vale, pois o Arquivo Berea é porque unha tenda que houve ali prácticamente case desde sempre na Rúa Real, na que non estuvo tamén localizado en outros lados, desde mediados do século XIX, deixémoslo aí, ata 1985 estuvo aberta ininterrumpidamente. E alá por 1985 os últimos propietarios decidiron vendela e a Deputación adquiriu por un valor simbólico de 2 millóns de pesetas. E todo isto está en 200 archivadores, que son así de tal, e todo está manuscrito, a correspondencia das diferentes épocas dos de tal, e podes ir ali e visitar, como fixen eu durante 10 anos, e vas todas as mañás apuntando cousas, e vas mirando partituras, e vas investigando. Ao final é como facer un ratón para buscar cousas, sí? Non sei, ten que haber algún friki para estas cousas para despois contalas, senón quedan aí nun caixón. E antes de contarnos un pouco da saga Berea, teño aquí unha foto na tienda das últimas, esta Rúa Real número 38, que foi o final de todo, encerramos SL, já estamos aí falando de 1974, máis ou menos, e despois hemos de contar un pouco da tienda, pasa que vai a tienda un pouco relacionada ca familia, sí? Tenes aí un pouco as diferentes etapas, según quen estaba ao fronte da tenda, pero iso vou contar a medida que vai un pouco explicando os personaxes da saga, se vos parece ben. E se non vos parece ben, tamén, porque ao final só vou a contar. Bueno, mira, esta é unha árbore xenealóxica que se fixo con datos de outros investigadores, máis con datos de familiares descendientes. Digamos, descendientes, estamos xa, contactei con tataranetos, con bisnetos, incluso con algún tataraneto da seguinte generación que é pianista en Estados Unidos, sí? James Spencer, en California concretamente, que de repente a súa nai levaba o Berea de segundo, era cantante de ópera en Nova York, e se casou con un descendiente, bueno, un pariente, digamos, da Diana de Gales, ou sona, os rapaces non, pero que son máis maiores, sí, por iso leva o apelido Spencer, sí, o Berea xa non o leva. Eu tirei hasta 1760, digamos, de ascendente, pero hai máis para arriba Manuel Rico Berea, que un colega de meu pai, chegou hasta 1720, e aí naceu un Pablo Antonio Canuto Berea. Eran naturais de Boimorto, provincia da Coruña, diócese de Lugo. Isto dá moito lugar a confusións. E por que lle puxeron o Canuto? Porque ele naceu un 19 de xaneiro, que é o día de San Canuto. E digamos que aí quedou como unha impronta de sello da familia, e houve moitos descendentes que levaban o Canuto e o Berea, que era o primeiro apelido. Non sei se ese pequeno, non? Pero bueno, teño aquí, é que cando falamos de Canuto Berea parece que só houve un Canuto Berea. E vos conto así moi resumido, houve 3 Canutos Bereas. Sebastián Canuto Berea Ximeno, que temos aquí, este veu de Zaragoza, era pianista en Zaragoza, porque xa o seu pai estuvera en Málaga, e de Zaragoza veu para Coruña. Canuto Berea Rodríguez, que é o máis coñecido, digamos, que foi o que máis composicións fixo, sí, Canuto Berea Rodríguez,
estaban os seus irmáns xemelgos Manuel Berea Rodríguez e Nicasio Berea Rodríguez, de feito, a descendentes deles lle comentei eu que eran xemelgos Manuel e Nicasio, que eles non o sabían, sí? E despois ainda hai outro, Canuto Berea Rodríguez, sí? Témolo aquí, sí? Entón, claro, houve ao longo da historia moitas confusións co rollo de Canuto Berea, porque dicían Canuto Berea, pero non se referían a un, se referían a outro, sí? E despois nesta xeración, que os fillos de Canuto Berea Rodríguez, hai moitos que levan o Canuto, como por exemplo, Canuto Alejandro Berea Rodríguez, Celia Canuta Querencia Berea Rodríguez, Canuto Jacinto Picasso Berea Rodríguez. Bueno, así sucesivamente, durante moitísimas xeracións. E aquí vamos ali a un dato que mellor algúns sabedelo, pero outros non. E outro descendente, que era sobrino de Canuto Berea Rodríguez, era Andrés Gaos, porque era Andrés Gaos Berea. De feito, un dos primeiros profesores que foi Canuto Berea Rodríguez. ¿Sí? E eles, Pilar Berea, que foi irmá de Canuto Berea Rodríguez, tamén tocaba o piano e daba clases. Eles despois foron para Vigo, para a sucursal da tienda, pasa que, claro, desto da tienda vou non contar despois. E Andrés Gaos despois fixo a súa carreira realmente na comunidade transatlántica, en Argentina, en Uruguai, noutros lados. Aquí tedes a Andrés Gaos de novo, aquí, isto ainda é na Coruña. Ele foi becado pola Diputación con 14 anos, ele e o seu primo Canuto Berea Rodrigo, que foron a estudiar ao Conservatorio de Madrid. E despois eran uns grandes virtuosos. Berea Rodrigo Canuto foi a París, e foi concertista de piano de élite, incluso aquí en Madrid tamén, e ele xa se foi a Bruselas. O que pasa que despois Andrés Gaos de Bruselas foi para Montevideo, fundou diferentes conservatorios, na Argentina, estuvo uns anos en Francia, volveu para Argentina, que foi incluso inspector de tal, e ali faleceu. Isto sabía delo? Non? Andrés Gaos mo sona? Non? Bueno, pues que me vaya sonando algún destes, por lo menos, ao final da tarde, senón? Bueno, o primeiro, Sebastián Canuto Berea Ximeno, chega a Coruña lá por na década de 1830, bueno, 1835 máis ou menos, en 1836 nace o seu primeiro fillo, Canuto Berea Rodríguez. El era director de representacións teatrais, a súa vez tamén intérprete de violín, intérprete de piano, tocaba en diferentes eventos. Por que teño este programa? Este é un programa dun concerto comunitario principal de 1852, en Xaneiro. Por qué? Porque ele era o director deste evento, que non aparece o seu nome aquí, pero sí que aparece nas memorias de un tal Sarasate, violinista. Nas súas memorias, el menciona que o seu primeiro director foi, na Coruña, un tal Berea Ximeno. E aquí no programa pon os padres del joven Martín Sarasate, de 8 años de edad. O primer concierto foi na Coruña. ¿Sí? E por que vos conto isto? Porque Sarasate, o seu pai era director de banda militar. Estuve destinado a Santiago, despois foi para a Coruña, así buscando no arquivo, atopei isto, que eran unhas leccións de armonía de Canuto Berea fillo, ¿sí? co pai de Sarasate. En Coruña, 15 de julio de 1851, señor don Miguel Sarasate Canuto Berea. Miguel Sarasate era o pai, deste violinista. Sarasate foi un virtuoso do violín que triunfou en París, en Francia. Sí? Este vos sona, Sarasate? Non. De ver este flipado aquí contándonos todas as películas estas. Bueno, bien. Sí, nada, despois asociouse co primeiro presidente da Reunión Recreativa e Instructiva de Artesáns da Coruña, que foi unha sociedade que se fundou en 1847 e xa tiña unha orquesta, presidente. De feito, o ano pasado fixeron o 175 aniversario. E o Canuto Berea fillo, xa con 10 anos, xa tocaba nesa orquesta. E este tamén pertencía á orquesta, e tocaron nesa orquesta moitísimos músicos, pero hoxe non veño a falar disso. Veño a falar dos Berea. Canuto Berea Rodríguez. Vos conto, esta parte de ser músico en 1847, claro, por venía dunha familia musical, xa estaba a tienda que estaba, digamos, indo para arriba,
Sí, o que pasa que alá por 1853 faleceu o seu pai. El tiña 17 anos e tuvo que facerse cargo do negocio xunto coa súa nai e bueno, el era 17 anos era maior, non era maior de edad, pero os outros irmáns, que eran 8, eran máis pequenos. E o pai deixou, por desgracia, deixou o negocio como endeudado, porque lle debían 3 pianos a unha fábrica de Barcelona. Pero este foi un crack do comercio e realmente montou un imperio. Eu lo irei contando despois, porque prefiro ir presentando un pouco os membros da saga e despois vos falo da tienda. Vale? Xa non pregunto se vos parece ben. Sí? E el, alá por 1856, no concerto de Nadal, xa parece que dirixe en algún concerto da Reunión Recreativa Instructiva de Artesáns, que tamén está ali bueno, moitísima documentación. Aí sí que se perderon moitas cousas, porque hai anos había máis, pero agora xa non hai tanto, digo, de varias visitas que fixen ao longo do tempo. Pero nesta partitura, que vedes aí, Carolas cantadas en la pescata, hecha en la Bahía de la Coruña na tarde del 11 de septiembre de 1858. Aí a reina Isabel II, por aquel entón, visitou a Coruña e se facía, os barcos salían a facer tal e se interpretaba música. E el sabedes que pon compuestas por el director da orquesta don Canuto Berea. El tiña solo 21 anos, 22 anos, por aquel entón. E xa era un reputado director de orquesta. A parte de orquesta, tiña a tienda, que iba para arriba, había unha demanda de música moi grande na segunda metade do século XIX, porque tamén se fixeron teatro principal, o Teatro Rosalía, e se consumía moitísima música. Pensade que non había fútbol, e daquelas o espectáculo por referencia era música. Mobilizaba masas moitísimo máis co fútbol, sen ninguna dúbida. E todo o mundo quería ir ás óperas, ás zarzuelas. Damos algún dato así anecdótico. No mes de xuño de 1872, na Coruña representáronse ata 19 funcións de ópera, de 11 óperas distintas, nun mes. Hoxe, para xuntar 11 óperas distintas na Coruña, ten que pasar 5 ou 6 anos ou algún máis. Sí? É dicir, estamos falando dunha demanda musical enorme. A Biblioteca de Adaliz, que antes estuvo aquí Margarita, seguro vos contou, era un patrimonio de que tiñan fechas das sinfonías de Beethoven antes de que falecera Beethoven. Había zarzuelas que se representaban en Madrid e, ao mellor, antes de representarse en Barcelona, se representaban en Coruña. Era un punto moi forte, digamos, en dúbida. E por que hai unha tradición tan grande na Coruña? Pois non ven da Sinfónica de Galicia que de 1992, ven de moito máis atrás. Sí? A banda, e, bueno, hai moitísimas cousas, sí? E ele tamén foi profesor, Canuto Berea. E, bueno, e isto xa lle dou 1 millón de euros e me sabe alguén decir que era esta. Non, era unha broma. Sí, esta é unha señora que se chamaba Emilia Pardo Bazán, vos sona? Sí, esa sí, vale, bien, por aí vamos. Pois ela tamén iba a clases de piano, e esta foto está no arquivo da Real Academia Galega, e no reverso, pasa que aí non o vemos, pongo a mi profesor don Canuto Berea. Pasa que co piano, digamos, que non me gustaba tanto, ela prefería máis as clases de latín que as clases de piano, non sei se era un gran profesor ou motivador, pero sí que tamén foi unha gran melómana e, bueno, adoraba Wagner, etcétera, etcétera. Sí? Que máis vos podo contar de Canuto Berea Rodríguez? El foi presidente da Reunión Recreativa Instructiva Artesáns de 1870-74, encargouse de levar a categoría do xénero musical do propósito carnavalesco a cotas insospeitadas. O propósito vos explico que era un xénero onde se representaba con texto, música e humor o que sucedera por aquel ano na cidade coruñesa. Foi un elemento sociocultural moi característico do último tercio do século XIX e unha seña de identidade coruñesa. A parte do texto, máis importante eran aqueles compositores que facían música para aqueles textos, como Castro Chané, Pascual Veiga, o mesmo Canuto Berea, etc. E incluso dedicouse á labor política. Como concejal de festexos dinamizou certámenes musicais que se celebraron na cidade herculina desde finais da década dos 70 e comezos dos 80, durante as festas patronais veraniegas.
Todo ello repercutía no nivel que alcanzaban os compositores e, sen dúbida, na evolución das colectividades musicais, tanto das bandas como os orfeóns. Fago parón aquí porque todas as bandas que houve en Galicia, todas, os instrumentos salieron da tienda Canuto Verea. Pero incluso en Valladolid, todo o noroeste peninsular, todo salía de aquí. E os directores de banda militar, a través de Canuto Verea, iban a visitar, por exemplo, en París a Mr. Buffet, en Praga, a fábricas que había ali para instrumentos de vento metal, todo salía de aí. Digamos que foi o boom dos orfeóns. E vos destaco outro acontecemento, o hito histórico, non sei se coñecedes. Destacase a participación de dos orfeóns herculinos na Exposición Universal de París en 1889. Un deles obtuvo a medalla de ouro, que era o Orfeón Coruñés número 4, dirixido por Pascual Veiga. Por que se chamaba Orfeón Coruñés número 4? Porque era o cuarto que fundaba Pascual Veiga na Coruña. E o seguinte, que levou un diapasón de plata, entregado por un compositor chamado Sansens, foi para el Eco de la Coruña, que dirixía Castro Chamí. Sabedes quen era o alcalde por aquel entón? Na Coruña? Canuto Verea. Sí? Pero foi alcalde moi poucos meses. Pero xusto para que puderan ir dos orfeóns de moitísima xente en viaxe desde a Coruña a París, que podes imaginarvos como era a Odisea naquele entón. ¿Alguien coñecía este acontecimiento? Sí? Claro. Pero isto, a min como galego me dá pena que estas cosas non se saiban e que veña a xente de fora a contalas ou non sei, temos que por lo menos chegar a casa e dicir oi, ti sabías isto? Contalo, vale? Que queden por aí, que senón queda nun periódico de 1889, onde vai? Pois estou convencidísimo que isto non está escrito en ningún lado, que se non fora alcalde os dous orfeos da Coruña non iban a París. Estamos de acordo? Bien, Canuto Verea falece en 1891, esta é a súa esquela, vedes todos os cargos que tivo, leva para ler un rato, sí? E foi un acontecimiento singular na Coruña. Creo que outro entierro desa envergadura non houve ningún ata cando repatriaron a Curros Enríquez en 1908, de Cuba aquí, un escritor residencial. Ou, despois, a Chanel en 1917. Mais ou menos, a Coruña tiña 40.000 habitantes. Contan as crónicas de aquel día que había no entierro máis de 6.000 persoas. 26 curas, non sei canto, tal, bueno. El morreu de 55 anos, pero, bueno, era unha persona moi querida como comerciante, como músico, como político, que tiña, bueno, os tejes-manejes de todo o control musical en Galicia, das tiendas, pero os compositores. Juan Montes, íntimo amigo del, todas as súas obras despois foron editadas pola Casa Verea. A lápida está no cementerio de San Amaro, según entrades, así a izquierda, de ensañada Canuto Verea. Sí? E agora teño que falar dos outros, pero incluso vos conto que Valdomí lle fixo unha composición, bueno, que lle dedicou a composición un recuerdo, este non é, era para escoitar, que tenía aquí, que a fixen con Margarita na... Bueno, fixen unha arranxo con María Viviano e fixémolo na Real Academia, unha conferencia que me invitaron. E a tiña aberta, pero xa non sei non é. Bueno, volvo a buscarla. Bueno, espero falar menos, aquel día falei... Ese día... Nada, escutamos os primeiros acordes que unha marcha fúnebre de Valdomí, xusto cando faleceu Canuto Verea. Foi unha das que está dedicando, un proxecto rápido para ser Canuto Verea. Non lle digas
espero que non se indebido, vamos a tocar unha intervención esta peza de rematamos, se a última tamén se sei, claro, desde despois. Para piano. Solo en piano. Sigo falando un pouco dos membros da saga para non enredar demasiado. Nicasio Berea era un dos emelgos, era, digamos, como o seu valedor na cidade de Ferrol. Non sona Ferrol? Sí, non? Vale, bien. Nicasio Berea, aparte de traballar na tienda como afinador, tamén era instrumentista de vento, tocaba a trompa, era o seu representante aquí. E sabedes como viñan os pianos desde a Coruña a Ferrol? En barco. Sí? Todo viña en barco. Sí? Entón, por eso tamén había moita tradición de música en Ferrol. Porque, digamos, todas aquelas cidades costeiras que podían conectarse con Porto, era onde chegaban as compañías teatrais, as compañías dramáticas e os instrumentos. Sí? Non había outra maneira de mandar aqueles pianos. De feito, houve sucursal na Canto Berea aquí en Ferrol, que vos vou contar despois, o que teño escrito no meu libro, pero primeiro este era o seu representante. E había bandas militares con moitísima tradición e aquí tamén se representaban moitísimas zarzuelas e óperas. E moitos daqueles músicos como Francisco Oliva, que era un músico da Coruña, pero foi director da banda de Infantería Marina de aquí, que se crearon incluso certámenes que foron moi potentes, como o certamen de Ferrol de 1879. Naquele entón, desa final dos 70 hasta 1890, foi unha época de boom de certámenes, que incluso culminou con 1890 o certamen do Orfeón Coruñés, que foi de onde saliu a música do himno galego, de Pascual Veiga. Pero como Pascual Veiga era un dos organizadores, aquela súa propia composición non podía ser interpretada. E non se tocou, por iso o himno galego realmente se estrenou en 1907 pola banda da Habana en Cuba. Xa falecera Pascual Veiga. Pero bueno, isto pa outro capítulo, sí, porque senón hai enredo. Sí, Nicasio era un dos emergos e despois estaba Manuel Berea, que foi o primeiro profesor de instrumentos de cuerda na Escola de Belas Artes, na sección de música da Escola de Belas Artes
que estaba no actual Instituto do Xordo da Guarda da Praza de Pontevedra. Creouse en 1890, sí, 89-90, eran 4 profesores, Pascual Veiga, Castro Chané, Manuel Berea para instrumentos de corda e Joaquín Lago para todos os instrumentos de vento. Manuel Berea, isto é unha acuarela que me cederon os seus tataranetos, que un deles é Amador Enseñat Berea, que é o xefe do Estado Maior do Exército en España actualmente. Sí? Outro é Fernando Enseñat Berea, que é a maior representación militar de España en Lisboa. Sí? Todos estes, bueno, con moitos deles mantiñen contacto e están moi agradecidos por este libro e por recuperar esta memoria. Sí? E ele tamén fundou unha orquesta, estamos falando da orquesta do Círculo Artesáns, que estuveron os Berea metidos e foi director durante 24 anos, que se volviu de filo do Teatro Principal, o Canuto Berea Rodríguez, que foi alcalde, foi director do Teatro Principal 24 anos. Este Manuel Berea creou unha orquesta, que non dirixía ele, pero era presidente, que era Orquesta Sociedade Musical Orquesta da Coruña. Tuvo unha vida corta de 1899 hasta 1905, porque moitos dos músicos xa non daban vivido e tuveron que emigrar. Moitos deles a Cuba, Argentina, Uruguai, todos daquela orquesta. ¿Sí? Eso tedes unha tarxeta que atopei no medio das partituras que felicitaban as festas do Nadal. Felicita a usted das Pascuas e a entrada dela. E despois, seguimos a seguinte xeración, que de Andrés Gao xa vos falei, pero non falo moito porque realmente falo dos Berea en Galicia. ¿Sí? Entón, Andrés Gao hai moitos que han investigado sobre ele, escrito moito, eu creo que está de sobra conhecido. Pero Canuto Berea Rodrigo, que era o seu primo, que mencionei antes, que compartiron estudios en Madrid, era este rapaz de aquí, que foi de un prodigio, esta se le dedica, esta foto está na Academia Galega, le dedica a Valdomín, aquí un pouco máis maior, porque facían concertos, e claro, o seu pai, pois tiña moitas relacións e influencias para que pudera estudiar en Madrid, despois en París, e despois xa estamos a finais do século XIX, 1896, obtuvo no Salón Romero de Madrid, pero, bueno, claro, aí os aconteceres da vida, o seu pai faleceu en 1891 e ele estudiou en París de 1890 a 1895. E creouse unha sociedade musical, unha sociedade empresarial que foi Canuto Berea e compañía, según faleceu Canuto Berea Rodríguez. En teoría, iba para 10 anos, ao fronte dela estaban Alejandro Berea, que era o irmão maior deste, e Ana Berea. Ana Berea faleceu, e Alejandro Berea tiña, bueno, estudiou para representación como cónsul, e tuvo que emigrar a Hamburgo. Depois, moito máis adiante, foi cónsul de España en Nova York. De aí descende, digamos, o pianista que vos falei antes, James Spencer. ¿Sí? Entón, ele, digamos que a súa carreira pianística deixouna porque tiña que volver ao negocio e, sobre todo, a tenda de Canuto Berea e compañía, que editaron todas as obras musicais do século XIX, do Rexurdimento, todas as obras de Montes, de Chané, todas estas obras foron editadas por primeira vez nesta casa. E incluso, cando ele chegou a coller as rendas do negocio, houve unha obra dun musicólogo catalán, Felipe Pedrell, que foi editada por ele, teatro lírico anterior ao siglo XIX. Isto está editado por Canuto Berea e compañía. E eu puiden ver os números de plancha todos na biblioteca de Boston, para poder ver de cal era todo. Así como risas, unha vez que fixime un máster de investigación sobre isto, non me creían nada dos Canuto Berea. Cando les dime este dato que nos acabo de contar, os cataláns cando lles sacaba. Dixo, pero entón sí que era moi importante a historia esa. ¿Sabes? Pero se non mencionara eso, como era aquí, non era moi importante. E foi fundador da Sociedade Filarmónica da Coruña, en 1904. O primeiro salón onde se facían os concertos foi na Sala Berea, que era no primeiro piso onde tiñan a tienda. Esta primeira noticia que hai do primeiro concerto da Sociedade Filarmónica. E gracias a él
pois empezaron a vir moitos músicos franceses, como o seu profesor en París, Raúl Puñó, que foi parella de Nadia Boulanger, que acudiu a Coruña en 1905, en 1906, e moitísimos concertistas de élite. Sí? Quero dicir, viñan a Coruña, pero tiñan por qué, conocían a él, non? Non había Facebook, non había TikTok, nin había redes sociais como hoxe, sí? Esta é unha caricatura del, porque tamén foi profesor de piano, de Pilar Castillo, seguro que as pianistas de sona, Pilar Castillo, Pilar Cruz, unhas das catedráticas do Conservatorio de Madrid, pois o seu profesor foi este. Canuto Berea Rodrigo, non Rodríguez, sí? Porque sempre se confunde. E creou unha escola pianística moi importante, decían que chegaba el nas súas vacacións, collía o piano e tocaba 24 nocturnos de Chopin. Seguido, conciertos de 3 partes, teño programas na casa, pero era unha bestia de interpretar. E tamén incluso creou a agrupación de instrumentos de arco en 1916, que iba ligada á Sociedade Filarmónica da Coruña, con rapaces da Coruña, sobre 35 integrantes tiñan, que foi unha de orquestas infantís que se fixo e facía música. Estuvo 2 ou 3 anos, despois deixou ya Pepe Doncel, que acabou sendo un violinista na Orquesta de Barcelona, e depois, anos despois, foi Eduardo Rodríguez Losada, o que volveu a rescatar esta orquesta, que xa seguiu a Orquesta da Sociedade Filarmónica Alberto Garayzábal, estamos xa na década de 1930. Esta é a súa esquela, que hasta este libro, digamos, foi inédita a súa data de falecemento, porque todos os investigadores daban erróneamente, situaban en 1935, pero ele realmente traspasou o negocio, bueno, documentado nas cartas que hai no arquivo. Antes xusto da Segunda República, en 1931. Ele despois foi facer unha serie de negocios a Barcelona, e non se sabe que pasou, pero as cousas non deberon de ir ben, pero tuve unha noticia onde que se suicidou un disparo dunha pistola na cabeza, o 28 de agosto de 1930. Pero a tenda seguiu. E seguiu, xa non siguen os Berea. Pasou na familia Puig, o fillo dun empleado que tiñen, de Eduardo Puig, que era Mariano Puig, que foi afinador de pianos, foi concertista de pianola, pero foi fundador desta orquestina coruñesa, a primeira orquesta de baile con pezas americanas, pezas con diferentes ritmos, como en Galicia. Non só na Coruña. En Galicia, isto en 1923, no Teatro Linares Rivas, xo desaparecido, que eran, na máis e menos que 35 integrantes. Sí? Era fillo deste, de Eduardo Puig, que foi un empleado, pero sin dúbida tamén foi despois socio con Canuto Berea Rodrigo, e foi un dos que impulsou o negocio, sobre todo na editorial musical. A editorial sempre foi Canuto Berea e compañía. Vos condo así algunhas fotos das tiendas. Esta é esa primeira factura que é da banda de Lugo, que lle comprou a Canuto Berea, e para que vos fagades esa idea do imperio que montou, tuvo sucursal en Santiago, en 1934, en Ferrol, en Vigo, e despois máis adiante xa, cando non estaba, houve en Pontevedra. Conto un pouco da que houve aquí en Ferrol, pois eu iría pasarles por aí, para que se vades onde está, ou onde estaba, perdón. Sí, na creación da Sociedade Comercial Canuto Berea Compañía en 1891, tras falecer Berea Rodríguez, non se mencionaba a sucursal ferrolana, pasa que sí que había tenda aquí, pasa que o mellor non era como sucursal, porque eu atopei a documentación, dali hai como unha caixa inteira, que pon envíos a Ferrol desde 1889 a 1931. Eso todo está ali. Que probablemente, poño aquí que podía facerse a través de algún intermediario como Nicasio, que facía anteriormente, pero localízase nunha crónica de 1893 esta noticia. La Casa Berea de La Coruña abrió en esta ciudad, en la calle Real, un almacén de música y pianos. Con este son 3 los establecimientos de tal índole que existen actualmente en el Ferrol, 1893. Cantas había hoxe? Tiendas de música.
Pois en 1893 esta xa era a terceira e a cousa iba para arriba. Hanse anuncios dos almacenes de Canuto Berea e compañía con diferentes direccións na sucursal ferrolana, sendo representante Enrique Bruquetas na Rúa Real 67, cerca da Plaza de Armas. En 1899 aparecía Bruquetas no patrocinio dun recital na sala do seu almacén de música, presentando como representante da Casa Berea da Coruña. Recital en que actuaban as mulleres premiadas no certamen organizado pelo Círculo Católico de Obreiros. A investigadora Reisa Martín indica que non se recollen anuncios na hemeroteca no século XX e indica que puido ser que siguieran Bruquetas e Berea camiños separados, pero na correspondencia depositada no arquivo compróbase copias de cartas aproximadamente sobre 1900 co xerente da sucursal, o señor Enrique Bruquetas, así como algunhas cartas tamén dun compositor que era aquí en Ferrol, Prudencio Piñeiro, que editou unha obra Canuto Berea e compañía alá por 1904. Bueno, sigo con un pouco das fotos de aquí da tienda, vamos a contar. Incluso tiñan un representante da Casa Canuto Berea e compañía que foi unha personalidade que salía no periódico e incluso atopei cando se casaba, como plan noticias de sociedade, que era este Pedro Landa e Álvarez. Bueno, vedes esta factura, que é difícil calcular, pero isto en 1877, 1572,50 pesetas. Pero se medes o que costaba un flautín, son 17,50 pesetas. O imperio que montou todo o edificio da Rúa Real, pois, pola documentación en 1874, pagou por ele 100.000 pesetas, pero eso facía o Canuto Berea en nada. De cartos, me refiero. Era como Amancio Ortega, hoxe, pero con un matiz de música no século XIX. De verdade, É dicir, é moi difícil de calcular polos cartos, pero isto era unha animalada. Perdón, Animalada. para os que non saben que non son da peseta, Claro, as pesetas son 10 céntimos da hora. Claro, pero eles viñan dos reais de Bellón, que foi xusto na Primeira República, 1868-1874. Sí? Pero, bueno, se vos facedes esa idea, que volvía uns trombones, 140 pesetas, bueno, unha factura para a banda de Lugo era 1572 pesetas. Pero que todas as bandas que se fixeron, todos os instrumentos salían aquí. Todos os pianos que se vendían, había un consumismo enorme, toda a alta burguesía tenía que ter un piano en súa casa, todos salían de aquí. Non había competencia posible. E senón se encargaban de... tamén era bastante frágiles. Este era un anuncio que había xa en Pontevedra, estos estamos no século XX, 1907, máis ou menos. Este é un anuncio modernista de 1905, isto está na Biblioteca Nacional, e este é unha copia miña, unha copia mala, e comprei, sabes onde a comprei? En Londres. Quero decir, isto hasta hai por ali. ¿Sí? Así polo medio vamos a meter unha peza de Canuto Berea Rodríguez, que era un suspiro, que di a noite que salí da miña patria. Solo podemos o comezo, vale? Plancha 102, sí, o primeiro número de plancha 101, que é a Miñeira Alfonsina, que as coitaremos despois. Bueno, despois vos conto un pouco deso.
Pero sí que pensedes que todo isto sucede a finais do século XIX e principios do século XX, e moitas destes compositores collían textos dos grandes escritores como Xavier de Castro, Carlos Enríquez, incluso Pondal, e musicábanos. E gracias a eso, digamos que ese sentimento de morriña traspasaban fronteiras e perduraban esas cancións tamén polo texto, pero sen dúbida ninguna pola música. Sí? E Negra Sombra non é de Luz Casal, é de Juan Montes, vale? Porque xa os que tengo que decir, Maio Longo non é de Carlos Núñez, é de Valdomí, sí? Quero dicir, todas estas cousas teñen o seu porqué. Mirad, isto topei nun rastro, de segunda man, e estes precios son de 1905. Pero para que vexades o que valía unha corneta, 30 pesetas. O cambio yo e canto era iso. Pois... Xa me perdí. 20 céntimos, 25 céntimos, máis ou menos, de euro. De euro, Bueno, unha docena de cañas, as cañas vendíanse antes por docenas, eran 3 pesetas. Sí? Hoxe en día son 20 euros, non? Más ou menos, unha caña de clarinete, más ou menos, sí? 20 euros. Pois antes era 3 pesetas. Pois imaginade todo o que xuntaba de pesetas, así era, propiedades, cartos, amoreas, e non sei cantas xeracións que viñeron detrás viviron dese imperio. Tamén outro acontecer moi importante na Coruña por aquel entón é que era chegar ao tren. Pero o tren non chegaba. De feito, houve como co AVE hoxe de Madrid a Galicia, que tardou non sei cantos anos en chegar, pois daquelas empezaron a celebrar por 1858 que chegaba o tren, e realmente o tren a Coruña inaugurouse en 1883, a conexión de Madrid, da capital, coa Coruña. De feito, ainda veu o rei por aquel entón, Alfonso XII, saliu de Madrid, levaba as súas horas, días, chegar a Coruña, e chegar a Coruña foi un acontecimiento mundial. Cando se dixo que iba a chegar o tren a Coruña, Berea Rodríguez compuxo unha muñeira do ferrocarril. Eu atopei ali nun caixón, e instrumenteina para a banda, e dixen invitar a banda municipal da Coruña a dirixir, pois a tocamos. Levaba, pois, desde aquela 1864 sen tocarse. Isto foi no Nadal de 2020, a ver se nos gusta.
facendo como que ven o tren, que marcha o tren. Sí. Aquelas estou en 1960 e algo, 63. Sí? Bien. Este foi outro colaborador da tienda, xa na época que quedou fronte Canuto Verea Rodrigo, que quedou en solo a partir de 1917 hasta 1931, que foi Antonio Prado, que foi director da banda do Hospicio, e puxe unha foto dele porque incluso estuvo máis de 50 anos de director e levou unha medalla de mérito do traballo de tal, por iso tamén desde finais do século XIX e comezos do XX a Coruña pediu unha banda municipal, pero nunca a houbo hasta 1948 porque houbo incluso chegar a haber 8 bandas militares diferentes e estaba a banda do Hospicio que facía moitas desas funcións. Un anuncio xa da década dos 20, este xa é Puchos Ramos SL, que digamos despois de 1931. Estamos na Segunda República, se vos fixades aquí, calle Real 38, hoy Capitán Galán. Solo foi calle Capitán Galán na Segunda República entre 1931 e 1936. E este é un flyer que chamamos agora, digamos que un folleto publicitario, que tamén esta reliquia se teño na casa que fui atopando ao longo dos anos, sobre todo no medio de moitas partituras. E aquí xa só sale Coruña e Santiago, xa non está Ferrol, xa estaba... Estos en plena guerra civil, eles eran todos os Verea, incluso eran republicanos, sí? E mirade este anuncio que atopei ali na 1937. Vedes isto, non? Pero había que comer, na Coruña foi moi castigada na guerra civil. De feito, así como anécdotas, pois podo contar que no Círculo Artesán a directiva toda foi fusilada e moitos irmãos delataron outros irmãos para que foran executados ou encarcelados. E este era un debuxo que me fixo unha persoa maior que na vive do seu recordo da tenda alá por os finales da época. Tiñan todos bata gris, había lámpadas de gas. Margarita, que estuvo ante aquí, na introducción do seu libro sobre Valdomir, fala e describe moi ben a tienda por aquel entón, porque la viviu claro, ela rapaza nova por finais dos 70, 80, pero, claro, a tenda xa estaba nos últimos días. De feito, Mariano Cruz faleceu en 1977 e en 1985 xa todo aquilo que quedou ali, que hai moitos manuscritos e obras orixinais do século XIX están ali. Concretamente hai máis de 25.000 partituras no arquivo Verea, digamos, sobre todo moito de piano, voce piano, uso óperas, sí? E non sei se sigo, é moito rollo, non? Decime a verdade, eu se non por tempo vou ben, ou que son tantas historias, tantos tal, que vou intentando resumir aquí en un ratiño para que vos quede algo. Sí? Que non sea un puñetero rollo. E se queredes, para rematar, vos conto, digo, ti por que fixeches todo isto, non? Porque sempre hai esa pregunta, por que fixeches todo isto? Na banda da Coruña me fixeron moita gracia porque me decía algúns dos músicos que son colegas, me decían, pero ti descendes da familia Verea? Non descendo, pero somos un pouco friki. Outros lle dá por ir cazar ou pescar, outros lle dá por xogar ao fútbol. Eu toco clarinete, dixo banda, me gusta investigar, non sei, me quedar un pouco a todo. E isto pode facelo calquera, non é ningún mérito, de verdad, que non. Pero vos conto como empecé. Pois mira, eu fui hai tempo por aí polo arquivo, que sabía de, e atopei unha partitura que poñía Muñeira Alfonsina. E dixo, isto? Eu non o conocí. Isto que debe ser? Era un manuscrito de 1861 que foi cando se fixeron os primeiros xogos florais de Galicia, no Teatro Principal. Entre recitacións poéticas o que facían era interludios musicais.
Unha desas obras foi a Muñeira Alfonsina, que a Canuto Berea Rodríguez lle fixeron unha... Bueno, lle otorgaron a medalla de Carlos III por aquela composición. E el puso aquel título porque acababa recentemente chegar a Isabel II a Coruña e puxera os típicos traxes galegos, puxera os seus fillos, o Alfonso, que era un neno, príncipe daquele entón, príncipe de Asturias, onde seguimos con esa historia. Sí, pois o traxe galego, enseñou ali diante de toda a alboria que había ali na Coruña, e depois quedou esta Muñeira Alfonsina. Foi original para a orquesta, do tenor principal, e despois fixo unha reedición, unha adaptación para piano. E esa obra de piano foi incluso editada en 4 edicións diferentes, con Romero na década dos 70. Eu teño unha partitura original daquele entón. Pero eu, que tocaba en banda, sempre dicía, aquí sempre se toca máis ou menos as mismas, empezou de Peneda, Muñeira de Chantada, Muñeira de tal, e por que non tocamos esta? Bueno, pois, reinstrumentei a Muñeira Alfonsina e mirar todo no lío que me metí. Porque empecé con eso, pasaron anos, e ahora podemos decir que vou tener poucos fillos e deixar este capítulo para algo máis. Se vos parece, ahora, pois tamén, próxima vez que empecé para a banda, tamén toco banda con cando estaba Juan Jocón, aí nas Bárbaras, ali polo 2017, 2018, non me acordo ben, en pleno fondo. E con isto, remato eu, se queredes alguma pregunta, me decides despois. Todo este pode pensar. Ha grabado con móvil, non está grabado. sei se alguén ten algo a preguntar, ou unha dúda, ou algo. Non? Pois eu invito vos que coñezan segundo o repertorio, porque foron máis de 90 obras que se editaron na Casa Berea e que as toquemos. Porque de San Petersburgo non van vir a tocadas. Pero non se importa. Vale.